Peck, A pulga viaxeira, Siberia, agosto de 1990. Peck sae do sombreiro e coñece un novo amigo, o can Bernie. Mira, Peck, atopei algo, parece un oso. Sí, é certo, sí que é. Rápido, a presa, chama os arqueólogos, creo que atopamos algo realmente importante. Wow, wow. Mira, é un dos mamuts que estábamos buscando, é incrible. Os arqueólogos levan o esqueleto ao laboratorio. Peck, estou tolo. Escoitei unha voz. Eu tamén. Estou aquí, estou aquí. Onde estás? Aquí, mira, é unha pulga. Iso é imposible. Son Nancy, perdoa por asustarte. Oh, é extraño coñecer outra pulga. 30.000 anos máis bella que a min. Eu son Peck. Peck, necesito a túa axuda. Para que? Estou buscando a miña familia. Están agochados noutros esqueletos de mamut. Sí, claro, comencemos a buscalos. Creo que atopei algúns deles. Mamá, papá, nunca máis vos deixarei. Nancy, encantaríame vivir contigo. Estou enamorada. Sinto. Bernie, teña que voltar ao meu tempo. Ánimo, Peck, ele sempre te recordará. Espera, estou aquí. Cometín un grande erro. Quero ir contigo, quérote. Que alegría, viaxemos xuntos.